O Deportivo prolóngase unha semana máis, e precisamente logo de xogar contra o actual campeón de Europa, o Fútbol Club Barcelona. Nun encontro vibrante, o conxunto deportivista conseguiu un triunfo asustado, pero importantísimo. Un triunfo que nesta ocasión se cimentou en tres pilares básicos. O primeiro, un Jukic soberbio, o líbero e aínda tivo forzas para subir o ataque. O segundo, un Fran extraordinario. Se segue nesta liña, pode confirmar dun xeito definitivo todas as expectativas creadas en torno a él. E finalmente, o oportunísimo Bebeto. Ferrer fíxolle unha marcaxe excepcional, pero o brasileiro marcou un gol, disparou ao pau nunha ocasión e noutra ergueu o público dos seus asentos cunha mostra da súa calidade. O primeiro tempo resultou moi movido, con alternativas na outra portería o perigo era maior. No minuto 6, Aldana rematou ben un centro de Claudio na primeira aproximación deportivista. O equipo coruñés tiña ambición e quería marcar primeiro. O obxectivo puido conseguirse no minuto 10. Fran colocou un dos seus maravillosos pases por Zubizarreta. Na seguinte xogada encontramos de novo a Fran e a Claudio creando perigo. O pase do coruñés outra vez perfecto. O valenciano, nesta ocasión, andivo algo remiso. Unha mágoa que as asistencias de Fran non foran a controlar algo millor o xogo. Conseguiron evitar o perigo na súa portería ao tempo que chegaban con claridade aos dominios de Liaño. Egristain lanzou moi asustado ao pau no minuto 28. O comezo do segundo tempo trouxo consigo a primeira aparición de Bebeto. O brasileiro acariciou o balón desde unha posición moi complicada, o susto, para superar o metro 87 de Zubizarreta, que deron paso a un respiro que duraría ata o minuto 12, cando Stoikov estragou a primeira falta ao borde da área deportivista. Pouco despois chegaría unha das claves. Penso que ao xogar Goico e Chea máis na banda, nós entonces podíamos determinar mellor a forma de situarnos e de marcar, porque cando xogas con xente que se vai un pouco do sitio, complícanche un pouco máis a vida. Eu creo que eso, no fondo, hasta nos beneficiou un pouco. E a verdade é que 5 minutos despois, casualidade ou non, chegou o gol que decidía o partido. Fran enviou un pase maxistral a Aldana, quen centrou con moita intención. Tanta que Zubizarreta só puido deixar morto o balón aos pés do menos indicado para deixalo.